regresamos a Guntumil, na parroquia de Santiago de Requias, en Muiños, para chegarnos á historia de Manuel. Unha conversa con el ven sendo unha clase de etnografía e comezamos aprendendo que era a palla do Colmo. Esa era a palla do centeo que se mallaba nas airas. Primeiro era os homes, eu non me tocou mallala, pero ainda vin mallalos eles. Sendo rapaz, eu pegaba nunha sábena para que o grau non saltara, ou que era o centeo que non saltara. Bueno, entonces, esa palla, a parte do centeo, que se aproveitaba moito, claro, pero esa palla aproveitaba ainda moito máis. Porque unha parte das casas, palleiras que había, todo eso era todo esa tella. Esa tella tan bonita que era. Que non era tella, era a palla que estou falando, que se entenda ben. Bueno. Lembra a súa infancia na casa dos pais, como se cambiaron despois a outra e a tenda de ultramarinos que abriron, ligada sempre á súa familia. Empecé con 7 anos a escola aquí da parroquia e hasta os 14. Meus pais fixeron un gran sacrificio para que eu fora á escola. Porque, claro, a miña nai, por desgracia, estuvo atendendo aquí máis que nadie a ela, a pequena tienda que tiñamos, e non sabía unha letra pola súa desgracia. Porque os seus pais, que en paz estén, dicían que as mulleres, se iban a aprender moito á escola, que era para escribir cartas aos mozos, unha gran ignorancia. Non foi outra cousa, por desgracia, pero bueno, que Dios yo perdone, que todos cometemos grandes errores e eles é porque non tiñan outra preparación tamén. E xa digo, fomos tirando así, despois, claro, salín da escuela, e meu pai, en cuanto anduve na escuela, incluso tuvo aquí algún señor portugués connosco, vivindo connosco, e pagándolle algo, porque daquela había bastante necesidade. Todo o mundo, tiñámola todos, uns máis que outros. A xente non vivía moi ben. A vida foi un pouco dura para todos, había que traballar moito, comías o que se podía, non había o que hoxe, que hoxe a veces hasta estropeamos mal feito. El foi dos poucos mozos da súa época que non emigraron. Solamente saiu de Guntumil para ir facer a mili e daquelas xa estaba casado, coa que 60 anos despois segue sendo a súa compañeira de vida, María. Cando fun a mili, xa habíamos comprado un Land Rover. Fun a mili casado. Sí. Tuvemos moita presa, pois tiña eu 20 anos e a miña señora 17. E, coas nosas dificultades, como creo que todos os matrimonios e todo o mundo, ainda estamos aquí. E a miña gran cousa é que, se tuvera que repetir a mesma historia coa miña muller, a seguiría repetindo. Se o mundo volvera para atrás, eu seguiría repetindo a historia que me pasou, porque tuvemos cousas malas, pero tuvemos cousas moi bonitas durante o matrimonio e tamén coa xente do pueblo, que agora iso, por desgracia e mala suerte, acabou. Aquí a xente éramos moi unidos uns cos outros. O seu outro compañeiro foi un deses míticos Land Rover. E había unhas pistas malas incluso, porque do pueblo dos meus pais aquí, como non fora un Land Rover, non pasaba. Ese Land Rover comprouse porque vendemos parte das fincas que estaban no embalse, porque senón non había daqui para comprarlo. Ni non tiña meu pai, ni ningún veciño. Despois aquilo mellorou un pouco, porque me acordo moito que o día que fomos buscar a Ourense costaba o coche 250.000 pesetas, que non se me olvida, daquelas. E dixeme meu pai así: Manolo, hai que procurar coidar o coche, fillo, que levamos aquí unha finca que se chamaba o Cardedo, que aquela finca deu para comprar o coche, deu xusto para o coche. E claro, eu aquilo sempre lle fixen moito caso a meu pai, aquilo tamén. E gracias a Dios tuve un Land Rover 23 anos, e se non fora por motivos de traballo que tuve que cambiar para outros coches, o mellor ainda o tiña hoxe. Fun sacar o carné, saquei un carné de primeira en 14 días, así que xa vos podedes imaginar. A verdade é que estudiaba noite e día, porque paraba en Ourense nunha pensión. E os da pensión
Incluso me cambiaron de habitación porque eu de noite encendía moita luz e había máis xente para non molestar os outros. E dixo, no, tú ves, ponda nós. A piques de cumprir os 80 todavía cría os seus animais e está pendiente da horta. Gusta mirar ao huerto, por exemplo, temos unha finquiña aí tras da casa bonita, e gustame moito. Claro, fago o que podo, non? A mellor solo vou ver. E outras que ainda traballamos aquí alrededor da casa. E así, cando podo, aunque sea un pouco tal, pois gusta me ver. E ao mellor eu non podo fazer nada, pero veña a casa e falo e digo, pois eli mira a patata non ven así moi con forza, ou están moi bonitas, que ainda é a maior alegría, ou así cousas. E é o que máis ben estou faendo, porque agora ás veces ainda onde tuven que ir ao médico a Ourense, claro, xa me leva a filla, ao mellor ainda me gusta conducir e ainda teño carné, pero xa, sabes, non está un así pa festas. Para él, a familia sempre foi o primeiro.